Na súa aposta por favorecer a conciliación familiar e laboral en todos os períodos non lectivos, a Concellería de Igualdade da Pobra pon en marcha un obradoiro para os cativos durante a Semana Santa. Este servicio está dirixido a nenas e nenos entre 3 e 12 anos de idade e estará disponible os días 25, 26, 27 de marzo e 1 de abril, coincidindo, como decía antes, os días non lectivos. O horario será de 9 da mañán, como é habitual, hasta as 2 da tarde, e tamén estará a disposición das familias o servicio de madruga e comedor. As inscricións poderán realizarse ata o 21 de marzo contactando co Departamento de Igualdade. O prezo é de 15 euros, con bonificación no caso de varios irmáns. O custe do obradoiro de Semana Santa será de 15 euros, que terá un desconto do 50% para aquelas familias que inscriban a segunda irmá ou irmán. Será de balde tamén para a terceira. A inscrición poderá efectuarse no Servicio de Igualdade, que está situado fronte ao Concello, e o prazo para realizar inscripción é o xoves 21 de marzo. Para calquera dúbida ou consulta, as persoas que así o desexen poden contactar chamando ao número 981 832764 coa extensión 6 ou ben escribir un correo electrónico a igualdade@apobra.gal. O Concello da Pobra complementa ademais a oferta de conciliación cun servizo de tarde no espazo de coidados corresponsables, que precisa dun mínimo de 5 participantes por día.